candidatura combina a experiencia da nosa presencia no Concello e a ilusión das persoas que se incorporan de novo, con novas ideas e propostas, para manter un CENE activo e dinámico. Xente preparada, con inquedanzas culturais e sociais e con moito que achegar. Depende de nós.
Nestas eleccións municipais queremos que os veciños e veciñas de Fene confíen no BNG Asambleas Abertas. Un partido solvente que ten demostrado que sabe gobernar. Os concellos onde gobernamos son referencia e exemplo de bon facer. Necesitamos concellos para os veciños e non para os amigos. Depende de nós.